As autoridades que tiveron a ben estar aquí con nós. Subo unha persoa aquí, dixeronme, é a persoa que mellor fai de copiloto de todo o barco. Pode ser? Sabedes de que vos falo? Non, damos máis pistas. É a persoa que mellor sabe case o censo despois do alcalde ou o censo do barco de Valdeorras. Coñece a todo o mundo. Sabedes quen pode ser? Damos máis pistas, non pasa nada. Fala moito. Bueno, mellor aí despista vos. E ten ideas de bombeiro, me dixeron. Eu non quero levarme mal, pero bueno. A ver que nos di el. Eu vou pedir unha sorte para o presidente da asociación, Jacobo Arias, por favor. Jacobo, sube por aquí. Dar as gracias sobre todo a toda a xente que ven aquí, as institucións, pero hoxe vamos facer un pequeno recordatorio desde que nos empezamos. 5 tiendas que nos cociñamos de vista, acabamos facendo un grupo que é unha xunta directiva, acabamos sendo amigos, acabamos indo ás diferentes administracións a petar con ilusión para que nos diran cartos. Bueno, cando sale algún tipo de subvención, algún tipo de axuda, estamos aí protestando e ao final a veces pues conseguimos cousas. Neste caso, pues, a Diputación ven sindo a que nos subvenciona prácticamente o 100% desta pasarela, co que estamos super agradecidos e seguiremos dando a lata nese sentido. Tamén a Xunta, que ao final de ano, pues bueno, igual que aquí, pues faino en moitos sitios. Pero en especial queremos agradecerlle, igual que antiguamente se falaba moito, hoxe hai moitas redes sociales que fan moito daño. E nos o que estamos máis é que sempre que nos presentamos no Concello, podemos decir que a boca moi chea que incluso o alcalde, tanto Tino ahora como Alfredo antes, deixaron o seu traballo para axudarnos. Igual que Beatriz, en Orense, chamala e sabemos que deixou de traballar facendo dela para axudarnos. E iso é o que realmente conta, que nos axuden. Se temos un problema, ir co problema e intentar solucionalo, non deixar que sea máis grande. Gabriel, desde que nos estamos tamén increíble, Alba exactamente igual, e Mari Carmen exactamente igual. Pero sí que é cierto que os que estamos día a día, cara a cara cos organismos, co Concello, é digno de agradecer. Por eso creemos que se falamos máis e nos dedicamos menos á tecnoloxía, sí que é cierto que a Xunta quere que todo isto vai avanzando e vai moi rápido e temos que adaptarnos, pero cara a cara todo vai moito mellor. E sobre todo, darlle as gracias a Pilar, a Charo, porque Charo emociona aquel que este con él ao lado dela, porque a verdad que leva aquí unos meses que nos leva emocionado. Ángel, pero tamén para nós hai un presidente, neste caso presidenta, que é un pouquiño máis, que nos leva axudado pola parte de atrás, por decirlo de alguna forma, que é Sandra e incluso xente da súa xunta directiva. Levanos axudado moito, sufrimos varios